Dous centros de coworking da comarca do Barbanza beneficiaránse das axudas provinciais que presentou no día de hoxe a Deputación da Coruña. A Deputación da Coruña publicou oxe no boletín oficial da provincia resolución de concesión das axudas para a dinamización e xestión dos centros de coworking aderidos á rede provincial de espazos de traballo colaborativo durante ano 2024. Unha proposta que, dende a Deputación, aseguran defende e aposta polo emprendemento da xente moza. Nesta rede están inscritos 11 centros de coworking, dos cales 9 recibirán estas subvencións, que oscilan entre os 11.200 e os 29.750 euros, facendo un total de 211.000, 51,56 euros de inversión de la deputación. O presidente da Deputación asegurou que estas axudas serven para mellorar os espazos, dotalos de mellor equipamento e axudar e apoiar o talento dos mozos. Estos módulos permiten a moitas persoas emprenderse en un gran costo inicial, o que facilita o proceso de levar a cabo unha idea e poder desenvolvela por un custo menor. Na comarca do Barbanza son dous os centros beneficiados desta subvención, o Coworking a Pobra, con unha cuantía de 19.481 euros, e o Lab Barbanza, situado no Concello de Boiro, con 12.620,30 euros.